A quinta edición do Festival Internacional de Curtas de Verín arrincará este sábado e prolongarase ata o vindeiro 13 de setembro. Serán 8 días nas que a maxia do cinema e un bo número de actividades paralelas relacionadas directa e indirectamente con este ámbito encherán de cor e vida o auditorio, espazo central no que se desenvolverá o certame. Esta mañá estivemos no auditorio co director do festival, Carlos Montero, quen acompañado do alcalde da vila, Gerardo Seoane, da concelleira de Cultura, Emilia Somoza, e da deputada provincial, Ana María Villarino, nos presentou as estritas medidas que se veñen de implantar para que tanto as proxeccións como as actividades paralelas sexan extraordinariamente seguras. O que quería decir era que este ano que tiñamos toda a ilusión posta no FIC, porque fixéramos un cambio de fecha e todo eso, porque queríamos que fora sendo cada vez máis grande. Tiñamos pensado facer unha cantidad de conciertos, actividades paralelas, ao aire libre, para todos os públicos e todo eso, pero xa sabemos, el hombre propone e alguén dispón por algún lado. Entonces, o que sí que quixamos facer foi a continuidade. É o quinto ano, facémolo dentro dunha seguridade absoluta, tanto da parte toda da organización como do personal que vai haber, que a xente que non tiña ningún medo de acudir. Isto faese por e para a xente, por e para Verín, e Verín tamén ten que responder. Entonces, o esforzo que se está facendo é moi, moi grande. Esperamos que dentro da medida que sea correspondido pola xente. Eu creo que desde a Concellería de Cultura ese foi o empeño que puxemos, e agora o mellor é que falen os organizadores do festival. Moitas gracias. Como xa dixemos estes días, como podedes ver, o protocolo é exactamente o mesmo que se usa nas salas de exhibición de cine comercial. O auditorio pasa de ter 380 butacas a ter 92, ten 1,5 metro de distancia entre cada butaca, e logo as medidas ordinarias de prevención, que é hidroxel, alfombra sanitaria, mascarilla obligatoria dentro do auditorio. E nada, logo entre sesión e sesión temos unha máquina para limpiar, que vamos a facer agora unha demostración de como se limpia. Isto axiliza un pouco o que a limpieza, se non tardaríamos bastante máis. O que dixo Emilia, que a xente non teña medo de vir, porque isto é, eu creo que incluso máis seguro a veces que na casa, porque xa se está vendo que os gromos son a veces na casa, porque, bueno, relaxas estas medidas que tes aquí no auditorio. E animo a xente a vir. A programación este ano creo que máis que nunca un pouco máis local. Sempre local non quere decir que sexa, perde un pouco a internacionalidade por motivos obvios, pero vamos a facer, que eso sí que é unha novidade, vamos a facer streamings das actividades e vamos a pôr unha pantalla na Praza Maior que vai ter publicidade e que vai facer conexións en directo. Vaise ver a gala e vaise ver as presentacións de Luís Taera e as actividades que creemos máis relevantes. Que, claro, nos por seguridade este ano animamos a xente a que prerreserve por motivos obvios. Hai que evitar aglomeracións na porta, ainda que nos vamos a estar pendientes, é mellor sempre prerreservar cada actividade. E o bono moi interesante, se queres vir a polo menos 10 actividades, sale moito máis económico e é moito mellor, porque tú tes unha butaca bloqueada. O sea, a túa butaca é túa, se ves a todo, ninguén se senta nesa butaca, é túa, reservas e por só 20 euros vais a todas as actividades. O final son 39 a concurso, logo as películas fora de concurso, non sei o número, bueno, das actividades paralelas. Non porque non somos evento multitudinario, non necesitamos permiso, somos un evento que xa ves, como máximo vai haber 92, que non creo, pode ser na gala, pero isto é como unha sala de exhibición. As salas de exhibición de cine siguen actuando normal, pero claro que sabemos que en cualquier momento pode suspender, como pasou en Ourense. Incluso se fora como en Ourense, poderíamos seguir a medio gas. Estamos totalmente informados, teríamos que reducir un pouco o aforo de 92 a mitad da sala, pero poderíase seguir. Pero bueno, isto é así.
mañá igual hai que cerrar todo, eso non, pero bueno, nós temos que seguir traballando, a cultura non pode parar, a vida ten que seguir, con seguridade, pero ten que seguir. Lembren, este sábado arrinca a semana do cinema en Verín.